Pregúntate, Carmiña. Bueno, pues a verdad é que son as nosas jefas, ou eran, porque hoxe xa non pertenece á empresa, pero son as que fundaron todo isto. A ver, o ERE que nos presentaron, presentaronnos detrás dunha porta, colgado con papel na parede, e uns días antes a jefa, pois Carmiña, dixonos, bueno, donos as gracias por todo, é que estaban tratando de seguir adiante, pero en ningún momento nos comunicou que iban a facer un ERE. E bueno, uns días máis tarde, pois presentaronnos detrás da porta, un papel ali colgado, e se foi a... o que nos dixeron. Para que desde os 18 anos que estuve traballando aquí, pois faixenme raro verme nesta situación, e bueno, nunca pensei que isto fora acabar así, pero bueno. Como ben sabedes, a empresa na propia comunicación de despido que entrega as traballadoras xa fai constar que non ten pensado en absoluto poñer ni un solo céntimo de euro ao servizo das traballadoras, nin polo tanto pagar ni un solo céntimo de euro de todo o que lle debeda ás traballadoras. E dito isto con toda alegría, e dito isto, por desgracia, con absoluta impunidade. A verdade é que resulta duro, porque 6 meses son moitos, e o ver, eu no meu caso, pois teño home traballando, e, bueno, vamos tirando como se pode, pero, bueno, hai chicas que están dependendo deste sueldo, con fillos, con hipotecas, con alquileres, e, bueno, hai persoas que están pasando realmente mal, a verdade é que sí. Nada, ahora teremos que seguir loitando para que conseguir que nos pasen eses meses a nosa indemnización, que é o dereito que temos, e, bueno, pois, non sei, de xulgado en xulgado, a ver como se soluciona todo. Temos que decir, lamentablemente, que tamén elas son víctimas da reforma laboral, porque grazas a esa reforma laboral resulta materialmente imposible frear os despedimentos, frear a intención da empresa de deixar na rúa e coa débeda de salarios que teñen ao lombo.